poderían escoller como epitafio. Cuspídeme enriba cando pasedes por diante do lugar no que eu repouse, enviándome unha húmida mensaxe de vida e de furia necesaria. O corredor de fondo perde o alento, fuxindo dunha vida pintada de renuncia. Da súa liturxia obese oleosa, mediocre nos seus comunais. Fracaso. Pago a deseo, indignación contida, non deu chegado a tempo de xerper a súa rebelión. Nin de levar a cabo a súa vinganza definitiva contra un mundo insisto, homicida e cruel. Pereiro.